durante o día tivemos momentos en que os lumes os tiñamos controlados, pero en cuestión de 30 minutos, 45 minutos, 60 minutos, o que estaba controlado, deixábase de controlar. Nunca pensábamos que podían saltar os lumes o río Miño. E, sin embargo, pois eso ocurriu. Esos son fogos absolutamente intencionados, meditados e de xente que sabe. Non solamente xente que queima, non, non. Algunos dos fogos acreditan que a xente sabe o que ten que queimar, como ten que queimar e en que lugares ten que queimar.